Eu, para ser honesta, cos movementos recentes e actuais, gustaríame tamén por de manifesto desde onde parto, non? A perspectiva onde parto, que é desde unha muller de aldea, mai e pobre, non? Entón, desde este punto de vista, pois mudou moito como achegarme a destes movementos sociais. Por que? Pois mira, pois porque pois teño un carácter urbano e eu as miñas limitacións económicas non me permiten desde logo deslocarme á cidade para participar deles, porque como muller siguen existindo barreiras invisíveis que para acceder en condicións de igualdade a estes movementos, e como, bueno, e ao ser pobre, pois evidentemente as miñas enerxías van ser moito en conseguir os 500 ou 600 euros para sobrevivir mensualmente, non? Entón, quero poñer isto de manifesto porque estas condicións que son o que me caracteriza hoxendía é como me achego a estes movementos que miro desde logo desde a distancia con ilusión, que me gusta que exista, evidentemente non teño ninguna crítica a eso, pero sí que a miña capacidade de participación é moi limitada desde este punto. Entón, eu teño que traballar co que teño, que é non sumándome ao único movemento social que hai na aldea, que é xogar partidos domingos, sino intentar construir o que hai ao redor, e o que hai ao redor, pois ao mellor, pois son organizacións políticas máis estables como pode ser o Bloque ou algunha que outra asociación ou o movemento do sindicalismo agrario que é o Sindicato Labrego, non? É iso co que se pode traballar, que traballar no entorno no que estamos, non?